Concienciar a cidadanía da importancia da doazón altruísta. Ese é o obxectivo de Pontevedrada. A marcha nocturna volve este ano coa súa 9ª edición. Nos intentamos do Concello sempre arroupar, facer chamamentos para que a xente se anime a doar órganos e a doar tamén sangue, porque unha doazón de unha persoa que por desgracia pois xa non pode, en fin, ten unha morte accidental ou de outro tipo, pois xenera moitísima vida, non? Ao mellor 20, 30 ou 40 partes desa persoa se poden utilizar para que outras 20 ou 30 persoas poidan ter maior calidad de vida e incluso seguir vivindo, non? Que en algúns casos é imposible, non? Se non se cambian órganos vitais, non? Podemos mirar para arriba o para abajo, que es lo que generalmente hacemos, pero en este caso lo que pretendemos es mirar hacia los lados, ¿no? Lo que tenemos, y es siempre importante seguir fomentando la donación. Por primeira vez, a camiñada sairá dende a Praza de España. En ela participarán cerca de 2000 persoas. Pues hay cambios de planes, nos salimos de la Herrería, que era una plaza muy enigmática para nosotros, salimos de la Plaza de España, y bueno, es un poco lo que decía él, que a partir de ahora consideramos que a lo mejor esta salida y el recorrido que vamos a hacer por Alba y tal, con el entorno natural, pues quizás nos guste y las próximas ediciones salgamos desde ahí. A cita será o 27 de abril, e xa se poden recoller os dorsais na Casa da Luz de luns a venres.